Teño un amigo a quen lle encanta o mar. E eu que estou aquí no medio da ría de Muros e Noia e hoxe o vento peja do mar hacia a terra, quero que suba un mensaje meu polo medio dos montes, pola ría arriba, hasta chegar a Santiago de Compostela, porque este mensaje leva unha dedicatoria, que é a dedicatoria deste vídeo ao meu amigo Luque. E quen é Luke? Pois Luke é o neto dunha amiga miña que se chama Isa, a quen aprecio moito. Isa sempre lle está poñendo a Luke os meus vídeos do mar. E Luke, aínda que solamente ten 2 anos e medio, xa me chama polo meu nombre, Rogelio o Mariñeiro. E que a Luke as partes que máis lle gustan dos meus vídeos é cando solto no mar as sentolas e os lombrijantes e as raias e as ven nadar e como se van libres, porque non dan a talla mínima ou porque están en veda ou porque teñen hueva. Porque Luke é moi listo e sabe que se o día de mañán el quere ser mariñeiro como son eu, pois os que somos hoxe en día mariñeiros temos que respetar esas tallas mínimas ou deixar as femias para que críen, para que o día de mañán tamén aba sentolas e aba peixe, aba marisco para poder pescalo se el decide ser mariñeiro ou outros rapaces. Da mesma maneira que se deciden ser biólogos necesitan ter sentolas para estudiar, ou se deciden ser peixeiros tamén lles fai falta para compralas e venderlas a outra xente. Si son cociñeiros para cociñalas, si son submarinistas para poder ir a bucear e velas libres e quitarlle fotos, si por outra parte queren ser abogados ou médicos ou maestros ou traballar nunha fábrica ou de dependientes nunha tienda ou camareros, pois tamén seguro que vai haber un día en Navidades ou nunha festa que lle vai a gustar comelos ou comer peixe a diario, que é moi san. E para todo eso pois fai falta que agora respetemos os pequenos para que medren, como estas sentolas que collemos hoxe, que non dan a talla, verdad, Luke? É que o que hai é que devolvelas ao mar para que medren, para que se fajan grandes, para que críen, para que sempre haba marisco no mar para todos. Si que xa sabes, Luke, este vídeo vai dedicado a ti e a túa abuela Isa con todo o meu cariño desde Porto do Son. O aguilucho ou ouxa é un tipo de raia que seguramente sea ou o animal ou un dos animales máis peligrosos que hai en Galicia. Nesta que pescamos hoxe podedes ver claramente como no seu rabo ten 2 arpóns, 2 dardos venenosos que utiliza para defenderse dos seus inimigos. Cando os mariñeiros collemos unha destas raias nas nosas redes temos que ter moito cuidado a manipulala que non nos pinche. Ademais desta viva, vennos outra morta, o cal pois me facilitou poder movela, quitala da rede con tranquilidade e poder enseñarvos tanto o dardo como tamén poder darlle a volta para enseñarvos a parte de abaixo da raia que está en contacto ca area, a boca que ten unhas placas óseas moi duras como unha especie de dente moi duro e ten unha cariña parecida a dun porquiño que a min me fai certa gracia e vai fozando pola area e máis polo fango en busca de pequenos crustáceos e tamén de ameixas. De feito, nalgunha ría son unha auténtica plaga que acaba con unha gran cantidad de ameixa babosa. Podedes decir: Rogelio, non serás moi exagerado ao decir que unha raia pode matar a un home? Pois ben, unha especie distinta a esta, pero con un sistema de defensa similar, con un dardo deste tipo e cun veneno similar, matou nunha ocasión noutro país a un home que xustamente as estaba gravando buceando para facer un documental. Normalmente, o veneno desta raia, unha pinchada desta raia, é moi dolorosa, hasta o punto que tes que ir ao centro de saúde para que che atendan, pero non é mortal, a non ser que che pinche nunha parte vital, como ocorreu con este buceador, no peito, preto do corazón ou na cabeza. Se levantamos as redes cada día, como é posible que un animal con semejante defensa veña morto nas nosas redes? Pois hai outro que non ten veneno, pero que é igual ou máis de peligroso, sobre todo para elas. Trátase do pateiro nadador, que cando se atopan con un peixe preso nas redes ou que está enfermo ou que está débil ou ferido, durante a noite se abalanzan sobre el en grandes cantidades como unha horda, como se fora a formiga marabunta que devora todo o seu paso, e non solamente é capaz de matar a peixes como esta raia, sino que nunha sola noite, nunhas horas, é capaz de non deixar nada máis que as espiñas. Pero tan voraz é, diredes?
Pois vouvos a poñer un exemplo con esta acedía, que é como un lenguado, un peixe moi rico, moi valorado, que collemos nos fondos de area, e que a continuación vos vou a mostrar como nunha sola noite son capaces de non deixar nin rastro delas nas nosas redes o pateiro nadador ou patexo. Xa vedes que non deixa nin as espiñas daqui a pouco. E diredes vos, como pode ser que no caso da raia do principio, sendo tan venenosa, a deixes libre? Pois ben, os animais matan para comer e poden ser golosos, pero o que non son é codiciosos. E nós tampouco queremos ser codiciosos, nin queremos ser imprudentes cas especies que poden ser un peligro para nós, nin matar polo simple placer de matar, si podemos evitalo. Hoxe teño diante miña dúas sentolas pequenas, aínda que unha é un pouco máis grande que a outra. Quero que vos fixedes moi ben nelas. Ese é o motivo polo cual ando collendo unha e deixando a outra e dándolles a volta para que as vexades ben. Unha delas caenlle as patiñas hacia os lados como se estuvera morta, a máis pequena, e a outra, cando a collo na man, pois ides a notar que ten as patiñas recolleitas hacia sí, o cual indicaría en principio que está viva. E efectivamente, esa está viva. A outra non é que estea morta. Como vos teño explicado máis veces, as centolas, para medrar, non medran como aos polos ou como a unha planta, sino que van cambiando mudas e de cada vez que o fan, pois doblan prácticamente en tamaño. E foi o que pasou con estas. A cáscara pequena é unha cáscara vacía de onde emerxeu a nova centola, que é a que está viva cas patiñas recolleitas. É un momento crítico para estes animales, polo cal é común que perdan algunha pata no camiño, como lle pasou a esta. De todos modos, agora en canto a libere a bote ao mar, pois irase alimentando lentamente, irase poñendo dura a súa cáscara e despois empezará a engordar para volver a iniciar ese proceso de mudas constantes que fan que vaya madurando e aumentando de tamaño. Para ela eses momentos son momentos críticos nos que o pode devorar unha raia, pero é necesario, como todo, como nos pasos humanos, a vida e o crecimento e o desarrollo ás veces é complicado, pero temos que facelo.
Gravar cun móvil táctil cando estás no mar non é cousa fácil, porque estás traballando, estás cas mans molladas e tes que quitar os guantes e secar as mans para poder gravar. Cos animais salvaxes aínda a cousa se complica máis, porque eles venche como un inimigo e o único que intentan é protexerse e escapar, como me pasa a min con esta centola que aquí me estou a pelexar para poder facer un vídeo e enseñarvos que a devolvemos ao mar, porque aínda que a veda está aberta, ten ova. Ao final, córtome un dedo e sángrame un pouco, pero téñome que fastidiar, porque a centola o que está facendo é o correcto. É como se a nós nos intentaran baixar os pantalóns ou a falda. A tapa é onde se atopa a súa capacidade reproductora e é onde ten as ovas a súa descendencia, de maneira que é natural que as intente protexer, pois como cando a galiña protexe os ovos cando está choca ou os seus pitiños pequenos. Un dos motivos polo que o mar é tan productivo é porque as criaturas que o habitan defenden así con uñas e dentes a súa descendencia. E nós, pois, non imos a ser menos, de maneira que esta centola, como todas as demais que veñen agora xa ovadas, as devolvemos ao mar con prontitude. E ao final, pois, non é nada heroico, porque é simplemente o que debemos facer. Cada vez que liberamos unha sola nécora como esta, é como se en realidad estuveramos sementando 200.000 ovos de nécora. É certo que non de cada un destes ovos chegará a haber unha nécora adulta, porque, como vos teño contado outras veces, o fondo do mar non é un lugar fácil e hai moitos depredadores e moitas circunstancias que poden facer ou ben que os ovos non sean viables, non cheguen a eclosionar nunha larva de nécora que chegue a nécora adulta, ou pode que a vaquen a coma. Pero isto non é malo, xa que os pulpos, os pintos, as maragotas, os sargos, as rabalizas, rodaballos, lenguados, non aparecen da nada con 2 ou 3 ou 4 kilos de peso, sino que teñen unha fase na que son piquiniños e necesitan alimento piquiniño. Por eso é tan importante que os moluscos ou os crustáceos como esta nécora poñan tantos ovos, porque algunhas das súas crías van a servir de alimento a outras especies que tamén son importantes para nós e que contribuye a que no mar exista un equilibrio no que as persoas tamén temos que participar, e os mariñeiros, todos, pois, por exemplo, desta maneira, colaborando a que haxa moita cría no mar devolvendo aquelas que están ovadas.
Non sei se o sabedes, pero hai sanguijuelas, ou como se conoce en gallego, sanbesugas, que son de terra, outras son de agua dulce e outras son de agua salada. Antiguamente había moitísimas, pero cada vez hai menos hasta o punto de que en algúns países están en peligro de extinción e protegidas. A nós, moi raramente, vennos algunha pejada nas raias, como estas que podedes ver no vídeo. A moita xente danlle bastante grima, pero aínda así hai cousas interesantes que contar sobre elas, como por exemplo, que no sitio onde morden a súa víctima utilizan unha sustancia anestesiante para que non lle moleste a picadura e para que non intente o animal arrancalas de sí. Ao mesmo tempo, utilizan outra anticoagulante para que a ferida non estea continuamente sangrando e así facerlle daño a ese pobre animal do que elas están vivindo e do que se están alimentando. Pero realmente curioso é o que nos pasou este día. Veredes, pescamos unha raia das que sí se pode vender e como non era capaz de quitala do aparello, tuven que matala para sacala con máis facilidade. Vin que tiña unha sanbesuga e puxena nun capacho para ao ter un momento sacarlle unha foto. Non pasaran nin 2 minutos e a sanbesuga, ao ver que a súa vítima estaba morta, fuxeu dela e subeu polo capacho arriba. E isto fíxome pensar que o faga unha sanbesuga non é nada raro, é un animal e a súa naturaleza. Pero hai xente que son como sanbesugas ou peores, que se aproveitan de ti mentras lle eres útil, pero unha vez que deixas de selo, abandónanche a túa suerte, aínda que esteas mal. Polo tanto, nin sexamos sanbesugas, e se vemos algunha sanbesuga de 2 patas por aí, fuxamos dela. Estes peixiños tan chulos que vedes nadar dentro do capacho ao redor das miñas mans, pescámolos estes días na ría de Muros e Noia. O que pasa é que non sabemos se hai moitos ou hai poucos, e vouvos a explicar por qué. Pero primeiro quero presentárvolo. Chamamos en castellano soldaditos. Ignoro se teñen un nombre en gallego, así que vamos a chamar soldadiños. En todo caso, ese nombre faime recordar o que se lle dá a científico aos lenguados, que é solea solea. E faime pensar que ao millor o de soldadito ou soldadiño ven como unha forma de diminutivo de ese nombre. A realidade é que si se trata dun pequeno lenguado, que non medra máis. Os que estades vendo no vídeo son do tamaño máximo que alcanzan. E aínda así é moi raro que os collamos nas nosas redes. Por qué? Veredes, a maioría dos barcos andamos con redes de malla grande como para que non queden presos nelas lenguados e azadías que non den a talla. Resulta que estes soldadiños teñen un tamaño inferior a esa talla mínima dos lenguados normales ou do portugués ou das azadías, de maneira que a maioría deles colan por eses furatos e non quedan mallados, salvo raras excepcións como estes 3 ou 4 deste día, ou que algún barco que ten moito máis aparello que nós, por ser máis grande, pois pode coller algunha cantidad máis, pero nunca o suficientemente significativa como para que se vexan moitos nas lonxas, nos mercados, nas plazas ou nas pescaderías. Con todo, se o vedes, non perdades a oportunidade de compralo e de comelo, porque é unha auténtica maravilla. Cando imos á pescadería a comprar raia, é probable que pensemos que con ela pasa como con outros peixes, como pode ser a merluza, o badeixo, o rodaballo, que solamente hai de un tipo. Nada que ver ca realidade. De raias en Galicia hai diferentes especies, que poden ser ou moi parecidas entre sí ou completamente distintas. As que teño hoxe aquí teñen en común que son pequenas e que as imos a liberar, pero xa podedes observar que son diferentes. Hai unha que é como color café con leite, que é unha raja microcelata, e as outras dúas son probablemente ambas raia de clavos. A raia microcelata é moito menos abundante. De feito, se vivíramos en calquera ciudad ou pueblo do mar Mediterráneo non a poderíamos ver, pero en Galicia, sí, en calquer punto da costa. É isto importante? Sí,
porque cas especies de raias pasa un pouco parecido como cos paxaros. En Galicia hai verderolos, pimpinas, xiríns, xílgaros. Non comen o mismo, nin anidan nos mismos sitios, nin cruzan entre sí. Solo cruzan en casos raros cando están en cautividade, como os canarios cos xílgaros. Pero a realidade é que teñen hábitats distintos, teñen matices á hora de alimentarse, aínda que a súa dieta principal é de granos, e hai algúns que son como moi escasos, aínda que son todos escasos hoxe en día, pasa como no mar. Pero sobre todo, por exemplo, os xílgaros non se ven moitos. Imaginadesvos que desapareceran? Sería terrible. Pois no mar pasa o mismo. As especies que son máis raras hai que coidalas, ou polo menos hai que vixilalas, para non correr ese riesgo, así que se hai que tomar medidas para protexelas, tomalas. A riqueza no mar non é solamente que haxa abundancia, sino que haxa diversidade.